O valor da experiencia, ese é o nome do programa que está levando a cabo a obra social da banca nos centros escolares de toda Galicia. Hoxe tocoulle a quenda aos alumnos do IES Asunqueira 1. O obxectivo era que os voluntarios do Espazo Fundación de Pontevedra contasen aos máis pequenos as súas experiencias durante a emigración en países como Estados Unidos, Alemaña, Reino Unido ou Suiza. Estamos tratando de explicarlle a esta juventud o noso pasado de emigración, que, bueno, por os anos 64 non era unha cousa moi pa nadie, e menos pa nós que, sin salir de Galicia, eu, por exemplo, emigrei pa Suiza con 17 anos. E fume sin familia, fume sin unha mão diante e outra detrás, levaba un puesto de traballo e xa era moito, que aquí non había. Es importante para que sepan lo que pasamos en outra época, que no todo era como es ahora, aunque ahora tampouco está fácil, pero bueno, están máis preparados, pueden salir ya con outra preparación que no teníamos nosotros en ese momento. Pero bueno, teníamos ganas e pues nos marchamos. Desde que afrontara, primeiro, o idioma, a cultura deles, as comidas, que para min eran moi importantes, e desarrollarte. Ademais, eu caí nun lugar que era na montaña, había neve, que aquilo eu xa levaba o billete de volta por se acaso había que volver pronto, xa alargarme sin outra. Os alumnos do centro coñeceron de primeira man as historias dos voluntarios e todo o que aprenderon durante a súa estancia no estranxeiro. Pois que como era a vida nos anos 64, o duro que era deixar a familia, o duro que era deixar todo, irte a vivir a outro país sen nada, sen nada. Bueno, tamén aprender experiencias de outras persoas que tiñan que irse, aprender outras cousas e acostumarse, que eso de según elas costaba moito, iso, aprender a historia de o duro que era nos anos 64 buscar traballo e ter unha boa vida. Pues cómo lo pasaron y todo lo que tuvieron que hacer, lo cual nos parece, por lo menos a mí, bastante increíble lo que tuvieron que hacer para conseguir lo que consiguieron yendo a otro país, aprender un nuevo idioma, crear una familia, bueno, poco de todo. Os tempos cambiaron moito dende que eles emigraron, pero a pesar do duro que foi a súa experiencia no estranxeiro, as voluntarias aseguran que se puideran regresar ao pasado, non dubidarían en volver a facelo. Enriquece mucho, conoces otras culturas, otras gentes. Para mí fue una experiencia muy bonita. Que non se queden aquí sin facer nada, si teñen toda a posibilidad, todo a enriquecerte. Aunque aprendas de outras xentes, de outras culturas, eso está clarísimo. Eu volvería a facer, Se me encontro con todas as que pasei, que foron moitas. Pero bueno, é unha experiencia na tua vida, un bagaje, como se dice, non? Entonces, os bagajes están aí e eu moitas veces me recordo de cando me fun e quedome antes de dormir así pensando e digo, bueno, ainda non che foi tan mal. Con esta iniciativa preténdese ampliar as oportunidades de participación e de contribución social das persoas maiores, aproveitando o seu talento e as súas experiencias para que os máis pequenos aprendan a valorar o que teñen no seu día a día.